Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Hoxe quedamos para un café en Ames con Tais Núñez e Susana Martínez, fundadoras do proxecto Da Man Compostela. Falaremos sobre duelos, acompañamento emocional, Dezcafé e o que xurda. Benvidas, Tais, benvida, Susana. Hola. Moitas gracias, eu. Que tal, como estades? Ben, moi ben, contentas de estar aquí. Ben, pois gostaríame que faláramos un pouco de Bolas Dúas, no? Antes do proxecto, e de Bolas Dúas cando naceu este proxecto, no? Como xurde esta idea? Sí, pois, bueno, nós somos amigas, eso principalmente, no? Coñecímonos xa medradas en Compostela, cada unha estaba facendo o seu proceso persoal, estábamos en terapias varias, en grupos terapéuticos e en formacións, e nunha desas formacións, en concreto na Gestalt, pois coñecímonos, e aí, bueno, pois formamos este dúo, onde imos da man, e decimos, realmente escollemos este nome do noso proxecto porque así é a nosa vida, non? Porque nos gusta ir da man, porque nos gusta ir acompañadas entre nós, acompañadas doutras, e tamén porque este da man nace como un proxecto comunitario de intervención social e de apoio, non? E tamén temos esta man tendida pois, a calquera persoa que poida precisar de un acompañamento individual ou dunha participación grupal ou de sentirse sostida en algún momento da súa vida e por eso pois, temos esta man tamén tendida. E desde a man Bolas Dúas e tendedes a man a quen precise, non? Eso é. Así é. Vale? E ti como viviches, Susana, que estabas facendo antes de comezar este proxecto? A ver, eu veño do eido da empresarial, do sector da hostelería, que sigo desenrolando, sigo vinculada con este sector, pero, como decía Tais, ao mesmo tempo empecé un camiño de crecemento persoal e, bueno, pouco a pouco fume dando conta do importante que eran os meus procesos de duelo que vivín ao largo da miña vida. E empecé a tomar máis consciencia deles. E logo hubo como así acontecimientos familiares que, bueno, xa entrando no tema do Dezcafé, que me puxeron xa máis en contacto con que era o tema da morte. E da necesidade que había de falar dentro da nosa casa de ese tema, de miralo á cara, de soltar un pouco a dificultade do medo e a incertidume que nos provoca falar destes temas e bueno, foi como me introducín. Pensades que o silencio, no? Porque falades de collar da man, de falar, no? E pensades que o silencio é algo que prexudica a vivir o duelo? Depende da persoa ou que opinades vos? Bueno, creo que o silencio prexudica gravemente a saúde. Así, en xeral, sí. Sí, creo que para os duelos e para calquera outra cousa, non? Para establecer vínculos sans, para vivir o amor, para vivir en compañía de outras, pois que importante é comunicarse, non? A comunicación emocional tamén do que nos pasa nas relacións cos outros, do que nos pasa internamente, fundamental, non? Abrir os silencios, non? E sobre a morte concretamente está moi silenciada e que importante e que cambio de perspectiva pode dar cando unha fala do que adoita non falarse, non? É un dos motivos que vos levou a facer mensualmente os Dezcafé. Sí, da man ten esta vocación comunitaria, como decía Tais. Entonces vimos que, bueno, contactamos ca nosa propia necesidade de falar deste tema, é un tema tabú, difícil, atopamos con xente que estaba a noso alrededor que tamén tiña esa mesma necesidade, ¿no? Entonces, bueno, aproveitando esta franquicia social que é o Dezcafé, que se queres máis adiante explicamos o que é, e de onde ven a orixe do Dezcafé, pois decidimos tomar a iniciativa en Compostela, porque aquí non se celebrará ningún, e abrilo á comunidade. Vale, pois collo a túa man, que me tendes, e contanos que é un Dezcafé e que é o que pasa ali realmente. Pois mira, un Dezcafé é unha franquicia social que naceu no ano 2011 por un señor que se chama John Underwood,
ou Underwood, o meu inglés é un pouco tremendo. Bueno, dicimos Schwarzenegger, entendémonos ben, así que ben podemos con eso. En todo caso, o importante non é o nome do señor, sino que el tamén detectou esta necesidade na súa veciñanza de necesidade de falar deste tema tabú, deste tema oculto para a sociedade. Entonces, convocou os veciños e as veciñas a celebrar no sótano da súa casa pois o primeiro Dez Café. Veu que tuvo moito éxito, que realmente había unha necesidade, e pouco a pouco pois fixo consolidou uno, vale? Como uns encontros para sentarse ao redor dunha mesa camilla con un café e un bizcoito e poder falar deste tema con naturalidade, porque ao final é un tema que nos atravesa a todos, sin excepción. Total. E centrades vos exclusivamente no acompañamento en procesos de morte ou tamén outro tipo de duelos, ¿no? Que ás veces pensamos que duelo é solo cando falece alguén, pero pues, hai duelos toda a vida, ¿no? Todos nos enfrentamos a pérdidas, sí. Cambios laborais, cambios de vivenda, outra cidade, as mascotas, quero dicir, non é só a morte. Tamén traballades con ese tipo de duelos? Sí, pois mira, xustamente agora que mencionaches un montón de dos que falamos deles no último Café da Morte de febreiro. Falamos dos non lexitimados, non? Que xustamente hai un montón, a lista é infinita, porque sempre, ou polo menos na miña cabeza, antes iba relacionado con perda persoal, non? E cando empezas a prestar atención e a vivir anos tamén, e vas acumulando experiencias de perdas, tamén te decatas de que hai un montón de perdas que non son persoais, que poden ser simbólicas, que poden ser animais, que poden ser materiais, non? Como decía unha muller no último Dez Café, no material tamén hai moito emocional, non? Canto poñemos na nosa casa, non? Que ese refuxio sagrado que todas temos, non? E a dor que pode provocar, pois, que unha riada leve a túa casa ou que un pobo se veña abaixo un terremoto, bueno, estas catástrofes que vemos a veces, non? Pode non morrer ninguén físicamente, pero pode morrer moito do material e do emocional aí, non? Mismo as fotografías, non? A min, por exemplo, que son unha gardiá das fotografías familiares con todo o amor que aí pode caber, canto me doería perder ese legado fotográfico, non? Xa non che falo da estrutura da casa, mismo esas caixas de fotografías, non? Importantísimo. E falamos de outros dos non lexitimados, como o do por unha mascota, por un animal de compañía tan importante, non? Que forma parte das familias. E tamén por mencionar unha muller maravillosa que falaba no café outro día, que decía hai tantos tipos de dos como tantos tipos de amor. Entendémolo moi ben no amor, non? Como hai o amor a túa nai, o amor a teu pai, o amor a túa parella, aos teus fillos, aos animais, todo isto, non? A unha amiga. Pois, polo cauce do amor vai o cauce do do. Podes ter a pena da pérdida en calquera desas ramificacións, non? Falábamos de moitos outros, Susi tamén pode... Sí, falábamos tamén do migratorio, que tamén... Eu penso que está super romantizado o de emigrar, vivir noutro país, ten que ser tan difícil. Efectivamente, porque o tema da migración está relacionado casi sempre con éxito, con avanzar na vida, con conseguir logros, pero vale, pode ser que a primeira intención de emigrar sea esa, pero non deixa de conlevar un proceso emocional de perda do que deixas atrás no teu país de orixe, deixas familiares, deixas amigos, deixas o rol que representabas na túa veciñanza, no teu traballo, deixas moitas veces o idioma, as costumbres, e aparte un do acumulativo, porque non é que empece e remate, non, eso non remata nunca. Nese país de destino sempre va a haber un olor, unha canción, o que sexa, unha memoria que che leve ao teu país de orixe. E cousas moito máis sinxelas, porque eu que nacín en Ferrol e vivo aquí en Santiago a 100 kilómetros,
non migrei moi lonxe. Lembro que o primeiro ano eu na fin de semana iba a Ferrol e mercaba ali pois unhas medias ou calquera cousa que precisara, non? E ao cabo do ano dixen eu, tía, te estás vivindo ali, vas te quedar a vivir ali, terás que facer vida, vida ali e atopar os teus propios espacios. E mira que é unha chorrada, pero ao final diste, tes que soltar, non? Tes que soltar a esa seu que vivía en Ferrol e mercaba en tal sitio e agarrar, non? E crear unha nova persoa, e é unha chorrada, é dicir, é un exemplo moi básico, pero que a mí me fixo reflexionar, non? Efectivamente. Eso, o que ti comentas son cousas moi profundas de moito calado, pero ao final no día a día me imagino que a xente que emigra de verdad, non como a min, non? Botará en falta esas cousas. Eu boto moito en falta cando vexo que as miñas amigas, por exemplo, un mércores pola tarde van a ver a súa nai, tomar un café ou, sabes, digo, pois eu, home, si miña nai está mal e teño que ir, vou, pero así un mércores calquera en principio a tomar un café, non vou, sabes? Claro. Entón, ás veces tamén é o macro e o micro, esas pequeniñas cousas do día a día que nos fan tan felices, non? Sí, eu concordo contigo, porque a mí tamén me pasou. Eu estuve en 6 anos en Barcelona e entón tamén era eso que dis, que os domingos os meus colegas iban a comer ca familia. Eu non tiña familia ali e sentíame así un pouco desamparada, bueno, o tema da pertenencia tamén, sabes? Os meus referentes estaban en Galicia. Logo, por outro lado, tamén había o tema de que Barcelona era galega, pero chegaba a Santiago era a catalana. Claro, o tema da identidade, o sea, estaba así, bueno, é un proceso tamén. Desdóblase, non? A personalidade. Absolutamente. A min, mira, quería vos comentar que efectivamente eu como a ti son migrante galega. Son migrei de provincia. Sí. Pero tamén o traballo que me dou. E unha cousa moi concreta e moi simbólica foi o que me costou empadronarme en Santiago. Porque eu estaba moi orgullosa de vivir nunha illa. Eu son da Illa de Arousa. E digo, ali non nace calquera. Non tes a fortuna de nacer nunha illa, non? De ser habitante illado. E, bueno, e esa fortuna que dá vivir rodeada de mar, non? E costoume cambiar o padrón, non? Só houve unha cousa que fixo o clic, se cambiaba o padrón podía aparcar debaixo da casa en zona verde, sabes? Te digo, bueno, pues, vai ter que mar, ser... aparcamento, a cousa, a balanza, non? Vamos a ser prácticos. Pero outra cousa, por exemplo, que si costou foi renunciar ao mar, a ver o mar todos os días, en todos os seus estados. Eso ainda sigo buscando o mar a día de hoxe. Concordo contigo 100%. Fai pouco saía ao Pedroso e saquei unha foto dende arriba, mandei a miña parella e dixen, se non enfocas moito, as montañas do lonxe parecen mar. Como sempre ainda buscas o mar. Sí, en calquera paisaxe é mellor con mar ou río. Eso, ¿no? Calquera o pode dicir, ¿no? Pero, bueno, isto que sirva para quen nos este escoitando, si ten unha destas dores que non sinta que non ten dereito a tela, ¿no? É unha emoción válida que hai que lle dar pois un espacio e atendela, non? Agora vou vos facer unha pregunta cortesía de Juan, que nos la regalou gratis o noso como se di, Juan? O noso técnico, perdoa que non me salía. Dixo, eu se estuvera con Tais e con Susana faríalles unha pregunta, entón vou vola facer. A ver. Isto é un pouco como se decide facer un 10 café no modus vivendi. Sí, está guai o paralelismo. De feito, non o escollemos polo nome, obviamente, pero estas casuísticas que se dan e fan aí un match, dices, mire que ben, non? Sí. E a verdad, buscamos un lugar de confianza, porque nos levamos ben con unha das persoas que xestiona o Modus, con Toco, non? Foi o noso nexo. E despois porque buscábamos un lugar con beleza. E o Modus tena, non? Mais dase a particularidade de que é un bar que ofrece moita diversidade cultural, moitas propostas, non, ao longo da semana, e é un lugar que a particularidade tamén de que ten unha cova ao final, esos arcos de pedra e eses asentos de arredor, non? Sí. E foi maravilloso atoparse aí. Sí, a verdade é que estamos super cómodas, super agradecidas por a súa generosidade, porque o 10 Café é un evento sin ánimo de lucro, entonces eles tampouco teñen unha remuneración económica, e estamos super agradecidas, pero son persoas tamén moi sensibles cos contidos que se desenrolan no seu espazo, e a min particularmente esa coviña que hai abaixo
dábame a sensación de estar como nun útero materno, non? Nun sitio cálido, un sitio, bueno, seguro, non? Seguro, sí. quentiño, que acolle. E para este tipo de conversacións, que ás veces non son tan doadas de levar a cabo, parecíame o marco ideal. Total. Sí. E despois fixemos outro match. Direiche que despois do sí. Café da Morte nos estamos o último mércores de cada mes no Modus, non? E despois do noso café e que se dan ali circunstancias de todo tipo, non? A intensidade da pérdida e tamén moitas veces a risa e o humor negro e sí. Bueno, e o gusto de compartirnos. Despois sempre hai foliada, entón dicimos, non? Estamos compartindo a morte e agora vamos a celebrar a vida, non? Chega a música, chega a foliada, chega o baile. Entón chegan os gaiteiros, ou chegan ali cos instrumentos, é como super bonito. Porque sí. Eles van aí de cotío os mércores, Sí, ou van a ensayar ou no, como os é? mércores hai foliada no Modus, entón coincidimos no día. Sí, e pues rematámonos e empezan eles ca Que boa foliada. elección, que estupendo. Estaba pensando que reunirse para falar da morte ao final tamén é un canto á vida, non? Absolutamente. Porque ás veces hai persoas que cando teñen un duelo grande non queren seguir vivindo e hai moitas outras que a pesar do duelo, no, desa dor tan grande que sinten, queren seguir vivindo porque teñen razóns e motivos para vivir. Sí, absolutamente. Sí, decía tamén, por rescatar unhas palabras de unha persoa que nos acompañaba outro día no café, decía que despois do no? Despois da dor e da ausencia está o renacer da vida, no? Si ti es quen de tomar os teus tempos, transitar os teus duelos e vivir este proceso, hai un impulso de vida despois que ten que estar e está, non? Si o atravesamos, está despois esa forza que nos impulsa, non? Que aprendestes vos acompañando a outras persoas? Bueno, eu rescato así de pronto a importancia do que é relevante na vida e o que non. Sabes? Pois ao mellor cousas que ahora mismo estou perdendo tempo porque non son nada trascendentes, me enrosco aí por non sei que razón, pois o tratar estes temas pois dache unha visión máis amplia, máis consciente do que queres en vida, do que realmente é importante o que non é tanto. Son cousas anecdóticas, circunstanciales. A importancia está no outro lado. Sí, despois tamén mencionar a importancia da expresión, non? De expresar o que sintes, a xente que sintes, que sintes que queres, non? De poder dicilo, poder comunicarte, non? Que importante que os afectos non queden por dicir, non? Sabendo que somos finitas, sabendo que te despides de túa nai hoxe e oxalá dentro dos días este para vernos, non? Pero hai esta conciencia, decir, igual non está ela, igual non estou eu, déxame dicirlle hoxe todo o que a quero, non? Ou déxame non postergar máis este enfado que tivemos, ou como que acorta a postergación, acorta o deixar para mañá. No. Eu dende ben noviña teño unha manía e é non deitarme enfadada con ninguén, cos nenos sobre todo, que ás veces te enfadas, pero non sabes ni moi ben por qué, non? Ás veces pagan eles as consecuencias do estrés deste ritmo de vida que levamos, non? E coa miña parella tamén, non? É dicir, eu quérote moito, tivemos esta discrepancia ou tivemos tal, claro. Pero eu quérote profundamente, porque me dá un temor eso de marchou a traballar, xa non volveu, tal, ou foi a non sei que, e escoitas a tanta xente dicir eso, non? Quedoume sin decir non sei que, marchamos enfadados, non sabía todo o que eu lle quería, tal, e digo, jolín, vamos a intentalo no máis cotidiano, no máis inmediato, non? Que son pois os nosos pais, a nosa parella, os nosos fillos, non? Esas persoas que están aí no día a día, que nunca se deiten sin saber o importantes que son para nós e canto lles queremos, non? Efectivamente, sí. Sí, é genial. Gustaríame agora facer un xogo, entre comillas, como 3 formas de vivir ben os duelos e 3 formas de vivilos mal, non? Como acompañantes, que é a vosa especialidade. Porque eu hai frases que odio como persoa que pasou duelos e que pasa cada día, soy como 1, 2, 3, respondo outra vez, non? Que cousas ben e que cousas mal. Vale, a ver.
Empezamos polas boas? Veña. Sí, sempre. Pois 1, 2, 3, responde outra vez. sí, deixar Es broma, non temos deixar presa. deixar espacio a ti mesma, as túas emocións, darte tempo, se te apetece, quedarte soa na casiña hoxe, se te apetece chorar e botar por fora, se te apetece estar en compañía, poder pedila, pois ven a tomar un café comigo que desexo compañía, non? Eso, escoitarte e estar contigo. Validar, non? As emocións. Sí. E que está ben, non? Si un día che apetece... Eu lembro nun velatorio reciente que meu fillo era pequeniño, tiña 11 anos, e explotaballe un pouco a cabeza porque ele estaba moi triste polo falecemento, pero ao mesmo tempo estaba moi contento porque estaba cos seus curmás, cos primos, non? Sí. Entón, dixe, mamá, eu viña para estar triste e estou non pasando genial. E dixen, pero que ti podes estar triste e contento á vez? Poden coexistir as dúas emocións no mesmo instante. E claro, na súa cabeza de mi niño eso non tiña cabida nese momento, non? Agora sí que o entende, non? Pois podo estar triste e contento á vez, pero e supoño que no proceso de duelo terás emocións casi durante todo o día, podes ter 10 ou 20 emocións diferentes, non? E 10 ou 20 contradicións tamén. Correcto. Porque a veces nos procesos de do síntese, podese sentir, por exemplo, eu que sei, rabia, non? Rabia hacia o resto da xente, rabia ca persona que faleceu, rabia ca vida, pero ao mesmo tempo podes sentir alivio. Vale? E iso pode coexistir. Non por sentir alivio durante o proceso de do e que quixeras menos a esa persona. Non ten nada que ver. Nada que ver. E, por exemplo, outro. A min tamén me gusta dar importancia aos rituais. É dicir, preparar como queremos morrer, non? Os rituales son actos de adaptación dun estado a outro novo que está por facerse, non? E os rituais é darlle un espacio simbólico a todo ese amor que sintes todavía por esa persona que faleceu, ou por esa situación que vivías, ou por ese país, ou por esa mascota. Entonces, o ritual dalle un espacio simbólico, me parece que é moi importante para poder integrar, poder darlle un espacio a esas emocións e integralas no corpo. Algo ancestral, ademais, non? Que convive con nós dende... Efectivamente, ancestral. En todas as culturas do mundo fanse rituales de despedida, igual que de nacemento, ou de paso á adolescencia, ou de os 15 anos, isto que se celebra en moitos países. Porque senón queda aí como ese amor en un sitio, en un abismo, non? Dixen 3 e é mal número porque sodes 2. Si vos parece pasamos as mal, cousas que mellor evitar, non? Si estamos en proceso de duelo ou estamos acompañando a alguén en proceso de do. Pois eu diría, se estamos acompañando a alguén, quizáis non somos ninguén para decir non é para tanto, non? Non che doe tanto ou xa estará ben, non? A veces tamén custa acompañar aí, non? Cando bueno, pois acompañamos situacións tristes, cando a persoa ten un do prolongado, como xa deberías estar noutro momento, non? Pois este tipo de palabras, non? Sí, fa moito mal. E ademais obedece algo como moi egoísta, non? Porque ti acompañando a esa persoa, quen te sintes mal eres ti, e non sostés a dor que está sentindo esa persoa. Entonces, como que intentas acelerala. Veña, pura sal de aí, pero non é tanto por ti, é tamén por mí. É froito da túa incomodidade, non? Como cando a pacientes de cancro dinlle é solo pelo, non é solo pelo, amigo, non? Este tipo de frases demoledoras que nos creemos que estamos axudando e nada máis lonxe da realidade, non? Sí, despois pasa moito tamén que escoitábamos pois cos canciños, coas gatiñas, pois é só un animal, xa terás outro. Es un perro. Non sei por que te pones así, es un perro. Non é un can. É pois unha compañía cotidiana para esa persoa, é unha fonte de apego seguro, é un amor incondicional, é unha, bueno, é moitas cousas. Sí, para moitas persoas son realmente parte da súa familia, non? Absolutamente. E nesta sociedade actual, onde a soidade é un mal, unha pandemia, pois ter unha mascota
A veces non teñen ningún outro familiar, un ser querido ou un veciño para falar. E eu estaba pensando tamén, se mo permitides, que é o vosso programa, deixar os silencios. Non hai que estar falando todo o tempo, non hai que encher todos os silencios. O mellor só precisas que alguén este sentado o teu carón, che bote unha man pola perniña se tes suficiente confianza, ou che diga pasados 10 minutos que eres un café, ou damos un paseo. Non hai que encher todo o rato o mundo de palabras, non? Nin intentar solucionar. Sí, tamén estamos pouco afeitas, hai que facer un pouco de callo en practicarnos os silencios, non? Porque nun mundo cheo de palabras, cheo de imaxes, cheo de movimento, de estímulos, non? Todo o tempo, pois o silencio está pouco practicado, non? Tanto o silencio para ti sentirte, que moitas veces deixamos de sentirnos porque non hai parada, como o silencio para acompañar as outras, non? Que importante, unha mera compañía sin máis, non? Total, eu penso que sí, vamos. E creo que realmente es amigo íntimo de alguén, ¿no? Ou tes unha relación moi guai con un compañeiro de traballo ou tal, cando és capaz de sosterte en silencio, ¿no? Pareceme como unha vara de medir, eu con esta persoa podo estar en silencio, sí, non? Indicativo de algo. Sí, total. Pois imos logo coas preguntas finais do programa, que xa vos anticipo que todos os convidados me din que son as máis difíciles de responder, e incluso chegaron a acusarme de ser unha trampa. Vai. Vale? E a primeira é: cal é o voso lugar favorito de Ames? Ostras. Vale. A proa en Milladoiro. O noso querido coworking. Biquiños para todos se nos están escoitando. Sí, para Nieves, a nosa capitana do barco. As nosas compañeiras e compañeiras. Sí, un gustazo estar ali. Concordo. Concordas, Susi, é que é moi guai. Hai unha enerxía, ademais, que eu non sei se a xenera Nieves ou vos que estades ali, que eu sempre digo que son adoptada, ¿no? Porque eu nunca fun coworker, pero síntome parte da proa. De feito, vou mañán, xa vos lo digo. Pois nos vemos. E non sei, hai unha enerxía como que todo flúe, que todo o mundo é super amable, pois con as persoas encaixas mellor ou con outras menos, polo que sexa, ¿no? Pero a vida. Pero é moi guai ir ali, a verdade, hai unha enerxía moi guai. E a outra pregunta é algún recordo, algunha lembranza especial que teñas vivido aquí en Ames? Difíciles, concordades cos invitados? No, eu teño claro, eu digo a miña, vale? Vale. Eu pasei moi bons momentos aí na Rúa Grelo, nun espazo que ten unha muller maravillosa que é psicóloga, gestaltista, fai teatro e clown e tal, Necane. Pois nun espazo que ten aí Necane de exploración e de xogo, e pasei moi bons momentos. Vale, a Rúa Grelo é aquí en Bertamiráns? Sí, é cerquiña aquí da General, sí. E é recomendable, Necane sigue en acción e fai cousas moi bonitas aí no seu lugar. Pois a min o primeiro que me veu foi eu como actividade extraescolar fago danza oriental, e aquí en Bertamiráns foi a primeira vez que actuamos con público, e vivino como unha cousa así, como moitos nervios, así nun escenario con público, pero con moitísima ilusión, e foi aquí. Ti és mestra ou alumna? Eu son alumna. Alumna. De Marta, de Centro Gaira. Que guai. Sí. Que guai. Foi un momento moi bonito. Que guai. Pois rematamos cun sorriso, ¿no? Con estas boas lembranzas, despois de tratar un tema que nos pode levar tanta tristura como é o da morte. Gústame rematar cun sorriso. Así que moitas gracias, Tais e Susi, por vires hoxe aquí. Moitas gracias a Juan por a súa amabilidade e pola súa pregunta, e por suposto o Concello de Ames e Ames Radio. Grazas a ti que estás ao outro lado das ondas. Vémonos en 2 semanas. Grazas.